Muchísimas gracias. Este mes de maio que estreamos hoxe para a Peixadura é un mes moi especial porque despois de 2 anos dunha moi longa espera podemos xa ao primeiro 21 deste mes estrear o noso novo traballo. Creo que quedou aí un pouquinho aparcado pola pandemia e que vai a sair a luz o vindeiro 21 de maio. É un traballo moi especial para nós porque conmemoramos máis de 30 anos de carreira, que vai a ser un libro disco de
Muchísimas gracias. Pues como antes nos comentábamos, aquí está un poquillo o adianto do que será o noso Camiño Longo, ese libro disco onde aparecerán pois as fotos emblemáticas do grupo nos primeiros anos, onde aparecerá un CD con todos estes temas que vos estamos recordando, sobre todo para os que seguides o grupo pois durante moitos anos, e os que os estamos incorporando ao negocio, pois sabedes que hai un pouco de todo, pero que esa vida que naceu aí de 30 anos, como vos decíamos, non naceu así. A principio de todo, no ano 1995, e despois sumamos o coro, ensaiábamos dentro de un muiño, e aquilo era pois un pouco falar do que queríamos facer, do que nos gustaba, e hai unha cousa na que coincidimos todos, que somos gaiteiros, nacimos como gaiteiros, Treixadura toca música tradicional, e o que vos vamos a facer agora pois vai ser un poquinho desvelar un pouco os secretos que tenemos no mundo.